Alguén de vos me mandou un privado que é súper interesante. Súper interesante. Di, la verdad es que no me espanta nada de lo que he escuchado en tus TikToks. Cousa que é natural. Porque as cousas das que eu falo son as cousas que causan inquedanza en calquera ser humano. O que é pouco habitual xa é falar destes temas metafísicos. Vou falar da metafísica. E di, en realidad me río mucho cuando los veo. Tienes una gracia natural para contar las cosas. Gracias. O da crise da narración. Hai o da gracia natural, a maneira de contar as cousas. Eu aprendín moito das vellas. Se algo sabía as vellas antes, se algo sabía a xente era contar historias. Eu acórdome a veces da miña bisaboa. E persoas non tiñan nin radio. Logo, contar historias era unha parte da vida e era moitas veces unha parte do ocio. E contar uns contos. A expresión, xuntámonos a contar uns contos, eu úsoa, porque sí, porque ás veces, cando aínda me xunto así con xente máis vella que a min, ou como a min, pero que tivo unha vida desas máis arraigada, non? O chan e a xente de antes. E a veces o que facemos é contar uns contos. Di, si algo me disgusta, es que interpreto que tienes una vocación de solucionar los problemas del mundo con inmediatez. Ya, ahora mismo, antes de que yo me muera. E di, yo aspiro a retrasar la revolución un día más. Eu non me vou xustificar. Non quero solucionar os problemas do mundo con inmediatez. Antes de que yo me muera. O que sí quero antes de que eu morra é solucionar os meus problemas existenciais. Porque só os podo solucionar antes de eu morrer. A min, eso de retrasar a revolución un día máis, a min non me importa a revolución. Oxalá non haxa revolución. Precisamente porque todo o mundo faga as súas pequenas mudanzas en sí. Marcuse falou disto, non? Non se trata dunha grande revolución, senón dun exercicio de resistencia. Esta miña idea do sendeirismo, que tiña de nova e que practiquei e que sigo practicando, da ocupación do territorio, imos pasar polos camiños, cada un na súa zona, logo os camiños van estar en uso, e non é unha revolución. Non necesitamos pancartas, non necesitamos manifestación. O grande problema, cando queiran chegar e facer algo nese territorio, é que se está usando. E, en serio, funciona. Vémolo se reparamos, vale? Precisamente porque non é épico. Por poñer o exemplo da ocupación, non? Dos camiños. Que fai o poder? Ven e crea eventos e demais cousas para decidir por nós que camiños imos ocupar, en que forma, e ademais cobrarnos por pasar por eles. Pero disto xa falei. Esta cousa de que me disgusta, eu tamén comprendín que as persoas para ficar onde a min atopan ese disgusto, esa incomodidade. E interpretan, como fas ti, que eu quero solucionar os problemas do mundo xa. Pero é que eu o que quero é vivir como se ese mundo ideal fose posible. Pero claro, só será posible se decidimos vivir así. É un pouco extraño, por iso digo,
algo que xa toca a metafísica. Como existo? Por que isto existe así? Porque hai cousas que pasan e cousas que non. Bueno, pois eu aquí chamo a pequena revolución miña. A sensación que pode ter alguén ao escoitarme e as persoas de cerca de min pode ser a de que eu estou aí, por iso, que intensa. Pero cando eu deime conta que persoas que se apartan de min porque que intensa, o que fan é proxectar en min a intensidade que sinten de que para porse de par de min teñen que mudar. Non lles queda outra, non hai... É daquela que intensa, que radical, porque quere cambiar o mundo. Pero non é certo. É que eu xa vou mudando eu, adaptándome a un mundo ideal que eu quero, facendo o que eu entendo que quero que debe ser. Non retraso a revolución no sentido de xa virá alguén e o fará, porque a idea de retrasar a revolución é un pouco esta. Eu comprendín todo, eu sei como ten que ser, pero xa o faremos. E aí perdes ese... Aí entra o do vacío existencial. Por iso é algo que entraría na metafísica. O vacío existencial é eu sei o que ten que ser, pero xa se fará. Ou virá alguén e fará. E falamos moito de porque os políticos, porque mira isto, porque como se fai isto, porque como se fai o outro. E falamos pouco de que fago eu para que iso que quero sexa xa unha realidade material que complique esa outra política institucional. O dos camiños creo que é un grande exemplo. Estou eu ocupando o territorio de tal forma que está en uso e cando chegue un poder e o queira, diga, espera, que aquí hai unha persoa que está pasando por este camiño. O dos movementos decrecentistas, que hai uns anos foi así como moi máis significativo, eu xa digo, movemento decrecentista. Aí tes xa a túa contradicción. E eu intereseime por isto. E deime conta de que se quería participar nisto, de repente, pero un traballo, e dicía eu, é dicir, hai cousas nas que eu xa decrecín, que agora parece que teño que volvelas a activar para crear un movemento decrecentista. E deime conta que aquí había unha proxección, vouche dicir eu o que hai que facer, e non sei que, pero imos facer un evento, e unha vez máis, un evento onde ven xente, onde eu me proxecto, eu sei e ti non sabes, imos cobrar, imos facer merchandising, imos pagar a alguén que ven porque sabe máis e vai no dicir. E aquí xa a min xa me rompía, dixo, onde está a cooperación, a horizontalidade? Non hai. E aí tamén dixo, isto non é. Iso que me propoñedes lévame a un movemento, a palabra o di, que é o contrario a decrecer. Para min o movemento decrecentista sí que pasaba desde o principio por ocupar o territorio. Buscar unha forma de vida máis sinxela. A min os departamentos comerciais deronme unha visión do capitalismo que era como, wow, o capitalismo é bo. Por que é bo? Pero hai que estar sempre creando esa resistencia. Por iso eu falo de contracapitalismo, non anticapitalismo. Contra, é dicir, eu vou contra el. Para que vai a modo. É que decrecer pasa sempre por parar. Parar primeiro. E si, as persoas incomódalles a forma na que eu estou no mundo.
e sinten esa intensidade de que está pasando, porque en realidade necesitan facer cousas, o scroll infinito de acontecementos na túa vida. Eu fago moitas cousas, moitas, metafísica outra vez, e todas son calmadas, todas consisten en que eu viaxei moito, agora viaxo pouco, pero fago pequenas escapadas e consiste en que eu collo o meu coche, vou a un lugar, estou tranquila, escapo todo o que podo dese consumo en masa, gústame moito a romaría, a transformación que fixo en festival tamén me gusta. Pero, cando a cousa medra moito, digo, espera, aquí isto xa o colleu o poder. Bueno, eu creo que se entende. E sí que incomoda, xa o sei. Pero non trata de que eu me estou esforzando en que o mundo cambie. Estou me esforzando sempre en cambiar eu, en ser mellor e ter esa coherencia interna entre o mundo que eu desexaría e ser a habitante dese mundo que eu desexaría. Porque é o único que si podo facer. Mudar eu para ser xa a habitante dese mundo que tanto me gustaría ver. E si, antes que eu morra. Só podo facelo antes que eu morra. E aquí acabouse o problema do mundo e chego a por que existo e como decido existir. Aquí pasamos a ese punto de ontoloxía e epistemoloxía. E aí está o noso sentido existencial. É todo o contrario. Ainda que me indigno é todo, porque son un ser humano, son emocional e todo moito máis sinxelo, é de todo menos intenso, acelerado, non. É xusto o contrario a iso. Eu xa non acepto ese de... Outro día tamén alguén me comentou aí en TikTok, que intensa, non o acepto. Non son intensa. E si, mudar ti e ser esa persoa que dis admirar ou que admiras dá traballo. Pero non pasa pola intensidade. Polo menos non nese sentido que se entende. Pasa todo o contrario, por recollemento, por ser estoica, por saber parar e pensar. A veces, se falamos de decrecemento, pasa por parar e deixar todo como está. E recollerte en ti. E que todo siga como está, menos ti. O mundo é o que é. Eu son unha inadaptada. Porque a min non me gusta o mundo como é. Quero un mundo mellor. E un mundo mellor faise con persoas mellores. Onte falaba eu de Ortega y Gasset. Eu quero ser esa persoa nobre. Esa persoa excelente no sentido da miña humanidade. Non me importa o que pase no mundo. Impórtome eu. E si, antes que eu morra, quero ser a persoa máis excelente, no sentido que dixo Ortega y Gasset, que eu poida ser. E iso é existencialismo. E, ademais, iso é o único que depende de min. Quen eu son no mundo. É bonito. Dá plenitude porque che dá sentido existencial. É priorizarte, é mirar por ti de verdade. Porque é mirar para ti e logo mirar realmente de ser ti aquilo que desexas. É curioso, por exemplo,
as persoas, cando admiran a personaxes históricas, e moitas veces disidentes políticos, é moi habitual, non? Mandela, Benedetti, eu son unha grande admiradora de Benedetti e de como el creou desde esa disidencia política. Vamos a topar en Galicia, Castelao, non? É o punto máximo da disidencia política é acabar exiliado, e logo hai esa admiración. E admírase. Pero parece que ninguén está disposto a ser esa persoa que admira. Dicir, eu vou levar ata o final os meus valores. Vou andar todo o camiño de acordo cos meus valores. Vou pagar co que sexa. Cando eu digo, pago ca vida se fai falta. Vai un pouco de, antes que eu morra, quero ser todo o bo que padrico e todo o bo que admiro. Como a ser humano. Porque todo o demais, a casa na que vivo, o coche que conduzo, o traballo que teño, non di nada de min. E si, hai algo que fala algo de min, que son as persoas das que me rodeo. Si que eu creo que iso si fala dunha persoa, non? E aí tamén son moi coidadosa de poñer fora da miña vida a incoherencia, a falsidade, os discursos vacíos, persoas que viven desconectadas dos valores que padrican. E si, aí hai sempre un punto de soidade, hai partes do camiño que se andan moi soa, pero hai espazo para deixar entrar novas persoas que si compartan contigo valores. E daquela aí xa estás cambiando ese mundo. Xa podes habitar un mundo que se é ideal, a ti xa te pilla sendo esa mellor versión rodeada de persoas que tamén deciden vivir así.